Bueno, a moitos galegos enches a nosa boca cando decimos Celso Emilio Ferreiro, porque sabemos o que decimos, sabemos o que significou e o que significa na actualidade. E falase do máis importante poeta civil que deu o século XX en Galicia. Pero quero fixarme outros, efectivamente, o máis importante poeta civil e aquel viaxe ao país dos ananos e os poemas belicosos, guerreiros que nos anos 60 recitábamos como unha loita casi sin saber contra quen. Pero quero pensar en ese poeta amoroso que era capaz de decirlle a Moraima: cando Deus procuraba compañía, eu xa te procuraba. Que poeta é capaz de decir algo así sin chamarse Celso Emilio? E os que vivimos en Lugo, pois temos tamén unha querencia especial por ele. Hai un libriño feito con tal motivo, con aquel que vir a Lugo a traspasar as portas do Solpor. Bueno, pois hoxe temos aquí dous dos seus fillos representantes da Fundación Celso Emilio Ferreiro, fundación que para os que queremos a Manolo e andamos alrededor de Manolo son un guieiro por donde temos que hacia donde temos que camiñar para saber que pisamos camiño firme. En fin, Luis Ferreiro, fillo de Celso Emilio, intervén a continuación. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Grazas por a vosa presencia. Digo gracias ademais ao Concello e a familia de Santi, pero a vos porque que todos os anos vindes aquí un día como este para celebrar este certamen, pois quero decir que sodes posiblemente a parte máis importante deste certamen. Gracias ao alcalde, Concello, desde logo a familia de Santi, a familia Rodríguez, que tivemos o oportunidade de conocernos fai non moito tempo a través de algo que ao final era común, que foi as ligazóns que temos a través da correspondencia que houve entre os dous poetas, o poeta obrero e o poeta de Celador, que, como xa se dixo aquí, pois con 22 anos de diferencia de edade que tiñan eles, que se subiu a maior, en Margantes coincidiron, pois, por un lado, a admiración que tiña Manuel Rodríguez López, lógico, porque era un poeta novo, que Celso Emilio xa era un poeta conocido, consagrado, reconocido, é o que se dirixe, o novo ao poeta xa conocido. Pero vese na relación que foi unha relación de amizade moi grande, aínda que hai unha das cartas que nos concentrará Santi, que é moi simpática, porque na edición que se fai en Cataluña de Longa Noite de Pedra, Manuel Rodríguez puxose na fábrica onde traballaba a vender o libro de Celso Emilio, e escribía lle dándolle contas do que vendía, pero non foi que yo vendera a Celso Emilio, sino unha editorial, iba a editorial, mercaba libros e puñaos a vender a fábrica, e despois escribía a Celso Emilio como pedindo casi perdón porque só había vendido 90 de la primera vez. Claro, é un libro de un poeta galego en bilingüe, castelán, e 90 en unha fábrica nos anos 70, pois tiña un mérito de carai. Pero bueno, esa é a forma con que Manuel Rodríguez tratábase con Celso Emilio, porque efectivamente coincidían no que aquí se dixo. Naceron en dúas vilas pequenas. Pequenas non quer dicir que non sexan boas, sino pequenas por habitantes, non tanto por tamaño físico, por habitantes. As dúas vilas do interior de Galicia, é dicir, das zonas daquelas épocas máis atrasadas, dentro do pouco que podía estar adiantado Galicia, en xeral. Os dous foron emigrantes, efectivamente. Un foi antes, como foi Manuel Rodríguez López, e outro foi despois. Pero pasaron, e notase, no que escríbense, e notase a sensación que os dous tiveron de estar na emigración. Pero tamén ao mesmo tempo hai outra cousa, é que coinciden, tamén está no que se escribiron, a súa visión que tiñan de aquilo que decía o poeta de la poesía es un arma cargada de futuro. É dicir, a importancia do poeta como
denunciador ou explicador, como se quera ver, da entorno na que se move. Catalogou esa poesía de varias formas, pero eu teño a miña, que están aplicando unha frase do escritor romano Terencio, cando dice: soy un hombre e polo tanto nada humano me es ajeno. Eu coido, os dous, que a súa base era fundamentalmente esa. A mí nada humano me es ajeno e eu expreso da forma que sei que escribir. E para rematar, eu diría como Manuel Rodríguez López e Celso Emilio encardinan en moitas cousas. Pero vamos, é un exemplo para mí significativo. Celso Emilio escribiu, antes por cuestión de edade, claro, poetas conformistas, mentras o home loita, chora e sofre, cantade a margarita e desfollade a rosa reticente dos vosos mínimos problemas. E Manuel Rodríguez López dice, posteriormente, por a cuestión de edad, pero que teñen a mesma perspectiva, no seu poema Vestida de aldraxe, aínda hai poetas que cantan as froles, que falan de meles e ensoñan amores, e alaudan e gaban e baten as mans e din porfía que somos irmáns. É dicir, os dos coinciden co mesmo, teñen esa perspectiva ao longo da vida, e non me extraña que, de logo, tuvera unha apertura, un acercamento tan grande como tiveron no tempo que é con a distancia que estaban. Moitas gracias por a vosa invitación e que isto se repita.